A ver, eu espero bastantes cousas do diario galego. Eu creo que é necesario un diario en galego, isto é obvio. Ademais, eu creo que é necesario un diario que recolla a pluralidade de voces, de opinións e de perspectivas que hai en Galicia. Por exemplo, as voces feministas que se recollen dunha forma normal e natural como unha parte da perspectiva que hai na sociedade e que non se perciba como sendo únicamente pois dunha liña moi determinada, dunha orientación política moi específica. Entón eu realmente pois creo que a idea que hai detrás do diario é facer algo transversal, en certa medida. Para a cultura galega en xeral e para a literatura en particular é moi necesario. Por que? Porque a literatura galega e en xeral a cultura galega en Galicia están invisibilizadas. Pero nos diarios en papel dedícase moito máis espazo ás novidades, aos textos que aparecen en castelán. Entón, pois é necesario que haxa un diario que preste atención á obra das creadoras e dos creadores galegos.